Os populares amosaron a súa absoluta sorpresa e estupefacción ante a proposta de organización do novo goberno de Ribeira, que pretende aprobar un total de 7 dedicacións exclusivas. Unha delas, por importe anual de 55.000 euros, sería para o alcalde, e a segunda de maior contía, 42.000, para a edil de Facenda, Herminia Pouso. O resto das dedicacións, de 35.000 euros cada unha, repartiríanse entre o socialista Francisco Suárez Puerta, os nacionalistas Xavier Vidal e Antía Alberte, e Vicente Mariño e Tania Redondo do PBBI. Unha proposta desbaratada, unha proposta, pois, creo que desproporcionada ao que vimos, ao que estamos acostumados neste Concello, e, dende logo, pois, a todo eso que predicaron durante 4 anos os grupos que agora mesmo ostentan o goberno municipal e que durante toda a legislatura pasada, pois, se adicaron a poñer en desacordo ca cidadanía, pois, as dedicacións exclusivas ou tamén o que eran as contías que percibían os concelleiros con esas propias dedicacións, así como que foi a figura do alcalde. Non, atopámonos con que, mentres o goberno do Partido Popular de fai 4 anos aprobaba a dedicación para o alcalde, 2 dedicacións exclusivas máis, así como unha terceira a tempo parcial, é dicir, 3 dedicacións e media, se queremos chamarlle así, este goberno, pois, plantéxanos nada máis e nada menos que 7 dedicacións exclusivas a tempo total, ao 100%, na que aumentan tamén o que son as contías dos concelleiros, sendo, pois, 5 delas están en 35.000 euros, hai unha que está en 42.000 euros por enriba de todas esas, e despois está, pois, o que é o salario do alcalde, que queda nos 55.000. Ademais do incremento do gasto que supón a proposta, critican a falla de diálogo coa oposición por non ter buscado o consenso antes de convocar o pleno, nin contemplar tamén o grupo maioritario como parte da estrutura organizativa do Concello. Pois non ter preparado nin sequera un diálogo e un consenso con nós, pero tamén que non se nos haya, pois, feito unha oferta para poder, pois, ter a nosa parte tamén na estrutura organizativa do Concello, como así fixemos nós fai 4 anos, cando se lle ofreceu a todos os grupos da oposición unha dedicación exclusiva ao 75%, ben é certo que un deles non aceptou, pero os outros 2 grupos, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o PSOE, así o fixeron, e ademais, pois, fixeron naquel pleno de organización, pois, un alegato ao que era dignificar a política, ao que era, pois, que a política non podía ser, como decían eles, pois, para as grandes clases adiñeiradas. Na anterior corporación, o goberno ostentaba 3 dedicacións exclusivas e unha parcial cun custo anual de 148.000 euros, que sumados ás asignacións da oposición ascendían a 220.000. A actual proposta supón un gasto anual de 272.000 euros.